peligroso experimento, Eva. ¡Oh, sí! Vaya. Engadamos algo máis? Eva, non para... Oh, non lava. Necesitamos correr. Temos que correr. Lava. Oh, meu Deus. Oh, miña nai. Lava, lava. Oh, meu Deus. Axuda. Mais rápido, Steffi. Eva, escondámonos nas camas elásticas. Vale, máis rápido. A lava está por todas partes. Que alguén axude? Oh, non, hai lava por todas partes. Axuda. Papá, Axúdanos. Os nenos precisan a miña axuda. O chanelaba. Steffi, Eva, estou chegando. Veña, case. estamos atrapados aquí para sempre. Non chores, Steffi, teño unha idea. Vai, papá, vai. Pararei a lava. Non teño fame. Que debemos facer? Teño uns osos de goma. Osos de goma, Yupi. Iso parece tan delicioso. Quero comelo. Non podo alcanzalo. Non te preocupes, teño unha idea. Facemos flocos de millo. Cesta de flocos de millo. Vaya, cantos flocos de millo. Estou aburrida de todo. Divirtámonos un pouco. Que foi iso? Imos colocar as almofadas. Almofadas vermellas. Mira esta beleza. Agora é o momento de construir a casa. Vai ser genial. Vaya, que chulo. Vaya, é realmente divertido. Wow. Que chulo. Agarda, imos a túa casa agora. Hai lava por todas partes. Grazas. Papá, encantanos as nosas casas con camas elásticas. Steffi, colle o Pikachu de xoguete. Pa. Pikachu. Agora este é un xoguete grande de Pikachu. Pica. Que pasa? Eva, corre cara a min rápido. Estou indo, espera. Oh, agarda.
Que está pasando? Imos facernos amigos de Pikachu. Sí. Pica, pica. Mira, Pikachu ten fame. Teño uns aperitivos Pokémon aquí, collos. Pokémon Oreo. Pica, pica. Imos abrir o Oreo primeiro. Oreo de Pikachu. Oh, mais. Ese é meu. Eva, esquecémonos de Pikachu. Oh, esquecino completamente. Só nos quedan fídeos Pokémon. Déixame pasar yo a él. Oh, non perdino. E agora que fago? Pikachu, pica, pica, pica. Que pasou? Steffi, non chores, teño xoguetes novos. Yay! Grazas. Grazas, papá. Oh, non, a lava está subindo. Teño medo. Steffi, ven onda min. Non vos preocupedes, rapaces, vou por vos. Que facemos? Pois non sei. E se usamos un arco? Mira o que teño. Mira o que teño eu. Esta é a vitoria. Mais rápido, papá, está achegándose. Conseguímolo. Acabemos con esta lava. Imos. Deteñamos a lava xuntos. Sí. Preparados. Sí, conseguímolo. Temos un problema máis. Moita auga. Hai demasiada auga. Dasha, podes axudarme? Sí, aboa. A compra. Está ben. Banana. Leite. Laranja. Ovos. Moi ben feito. Espera, espera, Dasha, podes axudarme con Damir? Está ben. Isto é para ti. Yo. Non. Boa sorte. Damir, imos aprender sobre animais. Pero primeiro, temos que construir unha árbore. Un oso. Bye-bye. Isto é un león. Grazas. ¿Dónde está o noso mono? Aquí está. Ai, Stitch rompeu a nosa árbore. Agora imos construir unha torre. Non podes romper os xoguetes. Damir, imos ler agora. Porco. Galiña. Vaca. Cabalo.
Oveja. Wow, wow. É hora de colher algumas verduras e froitas. Sandía. Fresa. Brócoli. Wow, wow. What? Onde está Damir? Pra onde foi? Ai, que é isso? Aww. Tenho um plan para salvar a Damir. Damir, xa vou. Necesito coller a cenoria para os coellos. Un. 2. 3. 4. 5. Yai, conseguín a cenoria. Ok. O seguinte é a cociña. Necesito coller os coellos. Vinde aquí, coellos. Vou collervos. Onde está Damir? Damir, finalmente atopeite. Aquí tes. Cool. Esta sopa estará deliciosa. Que aproveite. Ven, é hora de alimentarte. Well done. É hora de levarte a dormir. O agocho cos superheróis. Imos comezar un xogo. 1, 2. ¿Dónde debo ir? ¿Dónde debo agocharme? Oh. ¿Dónde me agocho? Non, vaime a topar. Imos agocharnos. 3,
4, 5. Non, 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 non. Aha! Aha! Non cavo. Aha! 6, 7. Oh, teño unha idea. Oito, 9, 10. Ese me agocho dentro da tele. Esteas preparado ou non? Alabo. Quizás alguén esté agochado nas maletas. Atopeite. É só unha boneca. Biches a Batman e a Superman. Deadpool ou Thor. E que hai de Dasha? Não é esse de utilidade. Hay alguém aqui? Superman e Batman. Hay alguém aqui? Taha, Superman. Superman, atopeite. Muy ben, Alex. Thor, onde estás? Estás aqui? Thor, onde estás? Atopeite, Thor. Sí. Gran trabalho, Alex. Batman, onde estás? Hola, biches a Batman. Non. Deadpool, Batman. Parécese as cousas de Batman. Debe estar en algún lugar aquí. Desculpa, Batman, pero atopeite. Imos buscar aos demais. Deadpool, onde estás? Deadpool, onde estás? No way! Atopamos-te, Deadpool. Gran lugar para agocharse. Pero onde está Dasha? Te vai por ali, te vai por ali. Hola, ¿qué tal? Boas.
Estabas dormindo aquí todo o tempo. Sí, boa idea, pero acabei atopándote.